A Asociación de Empresarios de Ribeira e a Asociación de Taxistas unen forzas para fortalecer o tecido comercial da vila. Ambas organizacións traballarán da man para revitalizar unha economía local que consideran en mal estado. Taxistas e empresarios de Ribeira estreitan lazos para revitalizar a economía local. Ambas asociacións uniron hoxe forzas co obxectivo de dar pulo ao sector comercial, facer medrar Ribeira e a meta final de ambas organizacións. Outra, para nós, outra satisfacción que se os taxistas se unan tamén, con nosa asociación para poder seguir traballando un pouquiño no que é a línea que desde a asociación estamos levando a cabo para seguir apostando por Ribeira, dinamizando Ribeira, non? No noso sentido, agradecerlle a Raquel a súa implicación tamén con nós, máis ou menos nos reunións que mantuvemos, pois un pouquiño levamos as mesmas líneas que levamos desde a asociación, cos proxectos co que queremos levar a cabo, e, pois para nós é unha satisfacción máis que outra asociación se integre con nós. A mesma postura que manteñen dende os taxistas, que non ven con bos ollos o estado da economía e do comercio local. Estamos, todos os compañeiros decidimos asociarnos aquí ca Asociación de Empresarios de Ribeira, pois para levar un pouquiño mellor e a ver se intentamos que Ribeira surja un pouquiño máis para arriba, porque está isto, pero vamos a intentalo. Na reunión de hoxe participou tamén o Concello de Ribeira a través do tenente de alcalde, que se congratulou de que cada vez máis asociacións tendan pontes entre elas e traballen conxuntamente. Hai que ir con mentalidade positiva e non ir con idea que sempre estamos aí abajo. No, creo que Ribeira ocupa un buen lugar e todos tenemos que trabajar día a día para construir esa Ribeira del futuro. Pero que estemos tan abajo, no. Yo creo que estamos en un sitio, en un término medio. Por nuestra parte, a nivel del Concello, como teniente alcalde, en plazo de poco tiempo veo que la Asociación de Empresarios va engordando día a día. Hace unos días estábamos aquí con la Asociación de Placeros, ¿no?, el mercado municipal, que formaban ya parte de la Asociación de Empresarios, con lo cual yo también como concejal del mercado pues me congratulaba y me alegraba que eso fuera así, y hoy pues los taxistas pues también, las asociaciones cuanto más integren, cuanto más sean más fuertes, pues siempre podrán llegar a más, y siempre es mejor asociaciones grandes que no pequeñas